quen está na cociña dun libro, unha fábrica, reducir a 3 ou 4 frases as peculiaridades ou as singularidades dese libro é tarefa ardua. Este é un libro coral, ademais, por lo tanto, é un libro feito por diferentes mans, desde diferentes perspectivas e puntos de vista. Eu diría que o básico que marca a diferenza deste Xoán González Millán, a proxección dun pensamento crítico, é ver en que medida unha obra que de seu foi sempre crítica, sempre anovadora, que tratou fundamentalmente de ir contra as inercias dos métodos, das epistemoloxías, isto aplicado a diversos ámbitos, incluído o da docencia, de como debemos ensinar a literatura e a cultura. Pois ben, ver como nos 20 anos que pasaron desde o falecemento de González Millán todo isto mudou, en que forma nós temos outras ópticas, outras lecturas, outros prismas que nos levan a reconsiderar algúns dos conceptos que ele utilizou máis, entre eles criterio filolóxico, literatura nacional, normalización, pero sempre situado todo iso nas condicións nas que ele elaborou o seu traballo. Un home que desenvolveu toda a súa tarefa profesional nunha universidade en Nova York, que tivo un contacto coa cultura galega constante, por suposto que sí, pero non radicado no propio país. Isto, pois, sen dúbida, trae unha serie de condicionantes, tamén de posibilidades, de moitas posibilidades en positivo para crear redes como el promoveu que tratasen de revitalizar a forma na que nós estudamos a literatura e a cultura. Do que se trata é de ver en que medida todo isto ten que ser comprendido desde a perspectiva dun ano como este no que nos estamos a vivir, insisto, despois de 20 anos do falecemento de González Millán.